Ola e benvidos ao tutorial de matrícula da Escola Oficial de Idiomas de Vigo para o alumnado que continúa estudos no curso 2024-2025. O alumnado que foi apto na convocatoria ordinaria terá o plazo desde o 18 de xuño ata o 28 de xuño. E todo aquel alumnado que quedou para a convocatoria extraordinaria matricularase do 28 de xuño ata o 5 de xullo. O procedemento é o mesmo para ambos os dous casos. Como sempre, o primeiro é cargar a páxina da Escola Oficial de Idiomas e dirixirnos á pestaña de Centros Net. Entramos na sede da matrícula do centro onde rematamos o curso e cumprimentamos todos os campos coas contrasinais adecuadas. Unha vez dentro, veremos que poderemos cambiar de centro se é o que queremos facer para o curso que ven. Na matrícula dirixímonos dentro de Centros Net á pestaña de xestión e dentro dela a que pon matriculación online. E así dirixiranos directamente á oferta que temos de matrícula para o curso que ven. A primeira oferta sempre é a do centro onde rematamos estudos, pero non hai problema se queredes cambiar para outra sede. Agora aquí seleccionaremos o horario que máis nos conveña e dámoslle a matricularse. A continuación aparécennos unhas pestañas onde temos que adxuntar a documentación precisa para facer a matrícula. Sobre todo, o primeiro que nos aparece é un apartado para adxuntar o pagamento das taxas. Este pagamento podémolo facer de varios xeitos que están reflexados na páxina da escola e adxuntámolo en formato PDF ou ben en JPG. Unha vez feito isto e adxuntados toda a documentación necesaria, obteremos este recibo que en principio é provisional. Aquí está reflexada a cantidade que temos que pagar, ademais dos nosos datos, e o horario, cos días e as horas nos que veremos a clase no curso 2024 e 2025. E o último paso é que na Secretaría do Centro validen a nosa matrícula, comproben que todo este correcto e nos manden un correo electrónico de confirmación e xa estaremos matriculados para o curso que ven.